Benvidos a unha nova edición de Vigo Debate. Hoxe convocamos a nosa mesa política para tratar diferentes asuntos de actualidade. Como sempre, nos quedamos cortos de tempo e vos presentalo xa para gañar o máximo tempo posible. Así que saudamos en primeiro lugar a exconcelleira do Partido Popular, Teresa Cendón. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde a todos. Tamén nos acompaña o exconcelleiro do Partido Socialista, Xulio Calviño. Que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. A exdeputado do BNG, Olaya Fernández da Vila. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. E o xornalista, escritor Manuel Orío. Que tal? Buenas tardes. E tenemos que volver a falar do tema dese novo trazado da A52, a maiores tamén a exixencia da gratuidade da AP9 en diferentes tramos, porque é un tema que, dende que falamos xa hai un mes aproximadamente, pois hubo incluso 2 sesións plenarias nos que se volvou a sacar o tema, e parece que as posturas están inamovibles, digamos, que todo se igual, á espera de que, unha vez presentado ese período de exposición pública, coñezamos pois cal é o resultado final dese trazado. Así que, veña, Xulio, comenzamos contigo. Que che parece toda esta polémica que se está xerando ao redor? E se entendes que as posturas máis ou menos se manteñan igual co paso do tempo? Non exactamente igual, pero en principio eu creo que van ben encamiñadas, non? Porque algunha forza empresarial, a Cámara de Comercio, que é importante, pronunciouse de un xeito taxante, cousa que non fai a Confederación de Empresarios, o cal é moi de agradecer, co cal, pois, eu creo que se está xa na pendente de entender que é absolutamente inmediato e que ese proxecto vaya adiante. E digo que non está o tema totalmente inamovible, porque Olaya recordará que fai un mes nos comentaba que eran moi partidarios de esa modificación en túnel, que eso sí, había que facer o estudio para que non houbera afectados, non houbera tal e cual, tal. E posteriormente, pois o BNG parece que cambiou de opinión. O BNG, que sempre co tema das infraestructuras, pois ten algún xeito de problema que lle impide ver as cousas con ánimo de futuro, e se botaron atrás e agora din que non, o que hai é que arranxar os accesos á AP9 para que, sendo gratuita, pois se poda facer ese recorrido. Eu fun a Porriño pola AP9 recentemente. É certo que dende Coruxo, co cal tes a ventaxa de ir pola... Eu chamolle Vigo 20, eu VG 20, non creo que sea Vigo, pero eu lle chamo Vigo 20. Por aí, pois, ten unha certa xustificación o ir pola autopista, aínda que normalmente prefiero ir polo outro lado porque me gusta a conducción temeraria, pero bueno. O certo é que me decatei do absurdo. Absolutamente ilóxico ese recorrido para chegar a Porriño, absolutamente ilóxico, non iba ningún vehículo prácticamente, e o custo é €1, porque son €2, pero como a volta é gratis, é €1 e non vai ninguén. Ninguén. Co cal é obvio que a alternativa que se plantexa en túnel, que é a mellor das presentadas hasta o momento, volverei a dar o argumento, pero é que é absolutamente sólido. Si de 600 e pico metros que ten esa actuación importante, 400 e pico son en túnel, quere decir que debaixo da montaña non hai afeccións. Evidentemente hai repercusións medioambientais que esas hoxe, por sorte, tratanse dun xeito enormemente positivo e non ten por que haber o maior problema. Pero a realidade é esa, que é o recorrido máis curto en canto a afeccións, porque hai moi pouca zona afectada, aínda que é ben sabido que o Ministerio está facendo o máximo esforzo para arranxar e que haxa as menos afeccións posible. Eu espero que se poda conquerir, que haxa as menores afeccións, espero que poda ir o proxecto adiante porque é absolutamente vital. A responsabilidade de ter unha estrada pola que hai un accidente diario prácticamente, que utilizan miles e miles de traballadores e de cidadáns
normais todos os días, é algo absolutamente vital para a cidade de Vigo. Sí, bueno, xa que a citaches directamente, voy a darlle a palabra a Olaya. A ver, eu sigo mantendo o que dixen na anterior ocasión e matizarei en relación ao posicionamento do BNG, os argumentos do posicionamento do BNG. Nestes momentos estamos a viver un confronto político polo tema do túnel. A favor, en contra, suspensión das peaxes da P9, da P9 e, polo tanto, da utilización en sustitución do que sería a nova autovía polo túnel. E hai un confronto que parece que, efectivamente, a nova autovía pode ser unha realidade. Pero o certo é que o túnel, a modificación da A55 e, polo tanto, a prolongación da A52 hasta Vigo, leva encima da mesa do Ministerio desde o ano 2005. Non a sacou adiante nin o goberno do PP, nin o goberno do PSOE, porque desde 2005 hubo gobernos dos dous partidos. O escepticismo a respecto do que poda pasar neste momento en relación a sacar pa diante esa cuestión é moi grande. Por que? Porque unha cousa é o confronto político que hai neste momento e outra cousa é a valoración dos técnicos, que parece ser que era o que dilataba no Ministerio actuar na dirección de facer o túnel. De feito, hubo algúns estudos e as afeccións que dice Xulio que non son moitas, pois parece que non son tan poucas. E as afeccións aos veciños non son cousa menor, porque aí están os centos de alegacións que os veciños de Bembrive teñen presentado. É verdad que o ir en túnel polo Concello de Mos non habería o problema que xeraron outras infraestructuras nese Concello, pero si na zona de Vigo, da parroquia de Bembrive, pois a afección está claro calé e aí están as alegacións, que, por certo, o alcalde as veu con unha intransigencia tremenda e o Ministerio pois o está tomando como unhas, digamos, cuestións que ten que valorar e mirar, etcétera, antes de poñer a exposición pública calquer tipo de traballo. Entonces, que se plantexa o BNG? Que a posibilidade de que resolvamos o problema da peligrosidade da A55 é moi remota. Polo menos non é cercana no tempo, con o, digamos, o famoso túnel. E, por outro lado, temos unha infraestructura que xa xerou as afeccións que xerou, porque xa está feita, e que está infrautilizada, acaba de decirlo Xulio, está infrautilizada, non pasa ninguén por aí. Entonces, que pasa? Temos unha infraestructura non só que costou cartos, sino que costou unha afección tremenda no Concello de Mos, sobre todo, que non a estamos a utilizar. Por que non ser pragmáticos e considerar que aí temos, polo tanto, esa infraestructura que debemos poñer a disposición dos usuarios da carretera inmediatamente, que eso pode ser inmediatamente e o outro sabe cando pode ser? Está aí, a solución da P9 está aí. Entón, por que esperar? Que despois se poida facer o túnel ou non se poida facer, é posible ou non é posible, que se mire todo eso, pero que na actualidade se pode resolver o problema que existe, pois promocionando, sacando a peaxe que ten nestes momentos e promocionando a utilización da P9 en sustitución, digamos, do tránsito pola A55 na zona, sobre todo, das curvas de Tameiga. O sea, que pensas que un euro é absolutamente disuasorio? Non, bueno, o euro é disuasorio. Porque esa é a realidade. A ver, o euro é disuasorio porque hai xente que pasa por aí 4 veces. Entonces non é un euro, son 4 euros. Sí, son 4 euros, dous polo menos. E hai bolsillos que 2 euros diarios son 2 euros diarios. Pero de todas maneiras non solamente disuadir con o tema do precio da autopista, sino con promocionar que temos aí unha infraestructura
que hai que utilizar. Se fixo esa infraestructura con garantías de que fose usada ou non, ou simplemente se fixo porque sí, como ahora parece que estamos empeñados de facer, digo polo alcalde, non polo ministerio, ou túnel como sexa, porque hai ese confronto político. O confronto político e o facer unha infraestructura máis por decisión política que con as cuestións técnicas nos deu como resultado un aberrante trazado da 55, que está aí desde que se inaugurou. Entón, fagamos as cousas con seriedade. Teresa. Bueno, pola miña parte teño que decir que o Partido Popular non mudou de opinión. Desde o inicio nunca, nos mantemos que esta vía que como ben dixeche, Xulio, como era conducción temeraria. Eu vou pola 52 porque me gusta a conducción temeraria, efectivamente, pero desgraciadamente esa condución temeraria pois ten un custo de un accidente diario de mortes e de invalideces permanentes. Isto non o podemos permitir, evidentemente o Partido Popular o Partido Popular sempre tiso que había que facer modificacións. Que sempre estivo en riba da mesa dos partidos no goberno, o Partido Socialista e o Partido Popular. Tes toda a razón, Olalla, pero creo non ter que recordar que no 2018 Mariano Rajoy anunciou a modificación desta vía no Plan Especial de Infraestructuras que caducou no 2024, viña recollida, ademais viña recollida con financiación, unha financiación moi aproximada a que baraxamos agora. Bueno, claro, evidentemente coa inflación pois subiu un pouco, pero o Partido Popular desde o inicio mantén a postura de que esta modificación en túnel non pode levar implícitas tantísimas afeccións para veciños e para a industria, e hai que modificalo porque ademais é que non coñecíamos o trazado, pero é que non é que non o coñeceramos os cidadáns, é que non o coñecían os alcaldes afectados, o alcalde de Porriño, a alcaldesa de Mos e o alcalde de Vigo. Non sei se por debaixo, por ese teléfono directo que ten con Madrid, coñecía, pero extrañame un pouco porque penso que tería que opoñerse a este trazado. Mentras tanto, é moito máis durante a obra se realmente se pon en marcha esta obra. Que hai que facer? A solución inmediata é a apertura de AP9 nese trazado, porque se a vía é de moita siniestrabilidade na actualidade, como será con obras? A multiplicaremos por 2. O sea, isto é factible. A liberación, vimos que o goberno central fixo recentemente en Levante, pero como sempre as desigualdades do goberno Sánchez castigan a Galicia. Dices que vai pouca xente. Mira, Xulio, eu podo decir que, bueno, eu vou sempre, evidentemente, porque para min é moitísimo máis cómoda, e na vía para Ourense sempre collo esa vía, pero todos os empresarios que eu coñezo e que trato do polígono das Gándaras utilizan esta vía, porque esta vía é moitísimo máis rápida, porque esta vía non ten atascos como ten a outra, porque é moitísimo máis seguro. Dices €1, €2 e de volta, porque claro, o desconto é, se o faz no día, o sea, se non o faz, bueno, pódese multiplicar. Sí que é disuasorio, claro que é disuasorio, porque ademais moita xente que non utiliza esta vía e que nin siquiera coñece o custo da peaxe, simplemente vía de peaxe non a utilizamos. Penso que é unha medida que se pode implementar de inmediato. Decías a Cámara de Comercio, eu o que escoitei foi a Cámara de Comercio de Tui e os empresarios de Porriño e Tui, que abogaban pola apertura inmediata da AP9. Nos decimos, alo menos, no recorrido Vigo-Porriño. Eles van máis alá e din no recorrido Vigo-Tui, porque claro, evidentemente traspasan o polígono das Gándaras, que aí sí que teña moita confluencia, e moita confluencia ademais de transporte pesado. Eles piden eso, e a Cámara de Comercio de Tui é o que está pedindo, a apertura, e que xa somos moitos os que pedimos esta solución. Solo hai unha persoa aferrada ao non, é o alcalde de Vigo. Descoñezo a razón, porque nin siquiera o PSOE
a nivel autonómico está nese posicionamento. É que só é o alcalde de Vigo, que o non por o non. No, todo o Concello, pero, incluído o Grupo Socialista, está a prol de que se poña gratuita a P9. Eso lo sabe perfectamente. Sí. Yo tengo muy poco que decir porque esto es, a ver, desde el punto de vista de un ciudadano normal y prácticamente analfabeto en materia de urbanismo como puedo ser yo, lo que te da lo que esto implica o transmite o proyecta es que hay un debate político y que hay dos debates más, uno el debate ciudadano, el debate de los vecinos y otro el técnico. Yo personalmente creo que lo más sensato sería darle la palabra a los técnicos y a los ciudadanos que van a ser los afectados o que son los afectados en un escenario en el que hay polémica y hay debate y obtener siempre, pues hombre, en el mejor de los sentidos, la solución más favorable para el usuario, ¿no? Y ya está. Lo que pasa es que nos encontramos otra vez de nuevo en el escenario en el que siempre nos encontramos, ¿no? Y es que el debate político, el debate, digamos, partidario en el buen sentido de la palabra, es decir, cada uno de los partidos políticos defiende su posición, pues oscurecen o difuminan el verdadero debate y es alcanzar la solución más favorable para el usuario, para el ciudadano y para los que tengamos que seguir o los que tengamos que utilizar estas vías. Es evidente que la que hay pues es peligrosa, mal trazada y necesaria de eliminar. Y ya está. A ver, Xulio. Solo dous pequenas puntualizacións. O Grupo Socialista e, polo tanto, o alcalde sempre se pronunciaron a prol de que se fixera gratuita o tramo da AP9 entre Vigo e Porriño. Primeiro, sin a menor dúbida. Creo que, por razóns obvias, aínda que eu sigo pensando que vai a estar absolutamente infrautilizada, aunque sexa gratis. O que é indubidable é que, se as obras afectan dun xeito fundamental, pois haberá que implementar esa medida xa de xeito pouco menos que obligado. Eso unha. E a segunda, que eso de que o Partido Popular sempre se mantivo na mesma posición, díganllo ao señor Feijóo, que lle dixo a ministra de Transportes que non se fixera o túnel, que se aforrarán os cartos, os 300 e pico millóns. Yo dixo claramente, aínda que se tapou durante bastante tempo, logo a existencia do vídeo e da documentación na prensa, etc., deixou perfectamente claro que todo un presidente da Xunta naquel intre lle dixo a ministra do Goberno Central que non fixera unha obra tan vital como esa para a cidade. E xa non digo nada do que a alcaldesa de Mos e o Partido Popular de Mos, que parece que quere mandar sobre o de Vigo. Aí, felizmente, parece que Vigo puxo algo enriba da mesa para impedir que Vigo fora a cidade dormitorio de Mos e non calara ante semellante barbaridade da señora alcaldesa, que, por certo, volvo a decilo, eu non sei como se pode negar a facer unha obra en túnel que non vai afectar prácticamente o Concello de Mos, cando lle quedaría unhas posibilidades enormes de facer traballo municipal urbanístico maravilloso nese Concello, aproveitando que esa superficie vai estar infrautilizada, vai ter usos menores e, polo tanto, vai a facilitar un crecemento e un futuro para Mos moitísimo mellor do que ten actualmente con esa vía absolutamente absurda e temeraria. Aí, bueno, Xulio, a ver, ti non entras na cabeza da alcaldesa de Mos, pero eu teño claro, a alcaldesa de Mos o que ten que defender é as necesidades do seu concello e defender os intereses dos seus veciños. En ese posicionamento está. Os de Vigo estamos no posicionamento de defender os intereses dos vigueses e o mellor para os cidadáns vigueses. Dende logo, Feijóo, naquel momento que sempre estades con o tema ese de Feijóo, o que pediu foi a apertura da P9.
é que estamos no mesmo posicionamento, é que o inmediato, o máis factible é a apertura da AP9 nese recorrido. Bueno, é que se falamos do AP9, xa se ampliamos, é que o posicionamento do PSOE con respecto á AP9 completa é tremendo, é un posicionamento en Vigo, outro posicionamento en Santiago, outro posicionamento en Madrid. A ver, pero Xulio, realmente queredes a liberalización da AP9 completa? Queredes, digo eu, queredes a transferencia da AP9 para Galicia? Porque de verdad que non me aclaro, porque Besteiro prometeuno durante toda a campaña electoral. Besteiro, diante de Sánchez, no Congreso do outro día, volveu a abogar por eso. Ven a secretaria de Transporte Terrestres e di que é inviable, que é moi custoso e que eso que non. O sea, é como que os cargos menores son os que sacamos para decir a verdade, pero nós mantemos eso. Ti sabes, recordas, Xulio, cantas veces se demorou este debate en Madrid? 38 veces. Como é posible que un debate que se aprobou por maioría absoluta, o sea, os tres grupos políticos no Parlamento de Galicia de acordo en pedir a transferencia, e que en Madrid hasta 38 veces non o metan nas sesións, o sea, a mesa do Congreso tira para atrás para que non se debata, claro, porque seguramente verase a debilidade de Sánchez neste tema, porque hai grupos que van a apoiar isto mellor, e iso é o que non quer evidenciar Sánchez, pero é que a inmensa maioría dos galegos, é que eu non sei, debo tratar con extraterrestres, pero os galegos cos que eu trato queren a transferencia da AP9, queren a liberación da AP9. O Partido Socialista non o teño claro, porque en cada sitio mantén un discurso diferente. Non, o tema é moi sinxelo, o tema é moi sinxelo a ese respecto, non? Eu creo que é unha absoluta que políticamente hai que defender a liberalización da autopista, da AP9, é o lóxico, pero hai que atender as circunstancias e hai que entender por que o Goberno Central negase esa cuestión. É unha razón absolutamente orzamentaria, de sentidiño común. Cando Aznar prorrogou a concesión da AP9 hasta o ano 45 ou 47, pois se tomou unha decisión que é unha absoluta barbaridade e que fai que esa recuperación da concesión sexa absolutamente inviable, salvo unha cuestión, que eu deixo esa porta aberta, salvo que, en efecto, Europa ao final diga que esa prórroga da concesión foi ilegal. Si se dá esa circunstancia, estou convencido de que avanzaremos a marchas forzadas hacia a liberalización da AP9. Mentras non se dé esa circunstancia, é unha absoluta barbaridade, porque non se pode comparar liberar unha autopista que xa é do Estado, pero que cobraba en Alicante ou donde sexa, non é comparable esa situación que xa é do Estado con unha AP9 que pode costar, non entro en historias, non sei se son 3.000 ou 6.000, me é igual, son unha morea de millóns que absolutamente son responsabilidade do señor Aznar no seu momento. Mira, eu quería, vamos, aportar un dato, porque como estades a ver aquí quen cambia de posición ou non cambia de posición, estando eu de diputada no Congreso, quen presentou unha emenda nos orzamentos para estudiar a viabilidade de un túnel que resolvera o problema das curvas de Tameiga, fun eu quen presentou para se estudiar a viabilidade. No ano 2008, en vista de que nos presupostos se poñía partida, pero aquilo non salía pa diante, e os técnicos me argumentaban, nas veces que falei con eles, que era moi dificultoso e que requería moitos estudios, etcétera, etcétera, pois no ano 2008, creo que foi no ano 2008, xa presentamos unha iniciativa para que se puxera de inmediato a disposición dos usuarios a AP9 sin peaxe, que se liberalizara de peaxe a AP9 e que se estudiara a posibilidade de facer unha saída e unha entrada a AP9 na altura onde a A52 enlaza coa A55, que evidentemente os veciños da zona van a ter as súas inconvenientes, non?
pero por eso se pedía un estudio para unha entrada e salida nesa zoa, porque xa faría posible enlazar a A55 con a P9 sin necesidade de pasar absolutamente por ninguna zona de Porriño, ¿no? A Gaso con Furco. Entonces, quero decir que nós non é que cambiemos de opinión, senón que en vista dos resultados e dos tempos que pasan, queremos ser pragmáticos e decir, bueno, aquí hai unha solución inmediata, poñámola, apliquémola, e iso é o posicionamento do BNG. Pois xa con este tema chegamos á metade do programa, unha pausa publicitaria e seguimos neste Vigo Debate.